Pois si, Bernardo, emocións a flor de pel e sobre todo para a xente mariñeira, para a xente de mar como é Miguel, que ti fuches mariñeiro, non Miguel? Sí, no pasado sí, agora despois da vida levan os por outros derroteiros, pero bueno, é un día bonito, un día de festa, un día onde todo o mundo trata de honrar a Virgen que é a patrona do Carmen. Que significa para ti este Día do Carme? Mais que nada é un día familiar, un día onde veñen familias de fora, ademais o seu ser festivo hai moita afluencia de xente, é un día onde o pobo medra moitísimo, porque tamén ven moito turista a disfrutar das festas. A verdade que este ano é unha festa moi grande, porque ampliouse unha semana, e bueno, son festas bonitas, moi familiares. E para Guiño, que significa o Día do Carme, sobre todo para unha vila mariñeira como esta, non? Claro, é que é a patrona do pueblo, é un pueblo que vive do mar, e ao vivir do mar, pois todo o mundo lle gusta honrar unha patrona, non? Entonces, bueno, é unha patrona que protexe e acolle a todos os mariñeiros. Estamos agora mesmo ca misa en directo que temos aquí de fondo, compañeiros, que a estades vendo. Despois comeza a procesión, unha procesión fermosísima. Que é o máis especial para ti desta procesión? A verdade é, se depois podes apreciar o tema da entrega de flores e a entrega do ramo e honrar a patrona desde o propio mar. Eso é unha cousa digna de ver. Ti estarás na procesión, non? Vamos a intentalo, a ver se collemos un huequiño. Sí, vamos a intentalo. Pois Miguel, moitísimas gracias. Ti canta xente crees que haberá hoxe no pobo? Uau, a ver, a Guiño é un pobo que no verán medra moito. Somos alrededor de 2.800 habitantes. En fechas como estas podemos chegar a 4.500. Vese moi ben nas farmacias, nos supermercados e todo este tipo de sitios que as colas son largas. Cada ano vai a máis esta festa, non? A verdade que sí, a verdade que este ano medrou moitísimo e ao decretalo como día festivo, pois aínda colle máis poder, sí. Pois Miguel, moitísimas gracias, compañeiros. Xa vedes, día moi especial en todas as vilas e povos de Galicia.